Ben, continuamos cunha breve presentación, foza breve, de Máximo Zumalave, eh debe ser que me presentase a min diante de deste auditorio, mas mais ben, pero eh ten eh Máximo Sumalabe podía presentar o músico, non? O músico que é director ou pianista, que é de todos coñecido e reconhecido, poderia presentar tamén a persoa que está sempre moi atento, moi implicado na docencia da da música, como tamén o estuve Mercedes no seu día. Eh, Podería presentar o biólogo eh, convertido en, en músico que, que eh, bueno, unha actividade non é de biólogo, senón é de músico, que lle valeu ser eh, académico da Real Academia Galega de Belas Artes. Eh? Pero eu quixera, sobre todo, presentar o compañero entrañable de traballo durante moitos anos no Conselho da Cultura Galega. Ele leva moitísimos anos sendo membro da sección de Música e Artes Escénicas, que, que coordinou durante un longo período hasta hai uns meses, que foi membro do Plenario, durante os, o, o tempo máximo que permito nosos regulamentos o membro do plenario e que foi tamén membro da executiva compañero da executiva comigo cando eh, pois eu era vicepresidenta e el mogal eh, nos mandatos de Ramón Villares que como saben finalizou aí tamén uns meses non? Durante ese tempo, pois, eh, eu tive a ocasión de apreciar eh, moitas cousas, se máis sim, no que solamente vostedes conhecen, pero que non estaría de máis reiterar aquí, Eh, non somente a súa paixón pola música que se devía suponer, senón por trasladar tamén esa paixón a outros e eh, por favorecer a presenza da música en todo tipo de actividades. El introduciu a música como unha cita obrigada no calendario anual de actividades do Conselho da Cultura Galega Eh, podo propoñer só dous exemplos eh, que están xa mm, no calendario eh, si ou si que son o conceito das letras e, e a novi cun cantar, si? eh, pero tamén coa presenza da música e moitos outros tipos de actividades, tanto da música en vivo como da preocupación pola música nunca ata ese momento, a pesar de que a música estivo sempre no ámbito da actividade e de, de preocupación do Consello da Cultura Galega, nunca ata eh, a, a intensa actividade de Maximino tebeira presenza que logo tivo. Eh, tamén pola súa preocupación polos músicos e as músicas, hm? Eh é unha persoa que todos saben que é unha persoa xinerosa, eh? pero é especialmente xeneroso cando se trata de tender a man a outros músicos e a outras músicas, tanto da súa xeración como, sobre todo, dos máis novos. Sempre nos aparece con novos talentos que, que convidar, que animar, que impulsar, e, portanto, bueno, foi esas son maneiras de comportarse que indican, pois, pues, unha calidade humana extraordinaria e, deslogos, era e é un privilexio seguir contando coa súa presenza. E oxe, aceptou eh, ser el quen presentase a Mercedes Goico adiante de nós e agradece especialmente porque sei que, ademais de moverlo á admiración, moveu o cariño por, por Mercedes e estou segura de que fará unha intervención memorable. Vais a sentar o cileno, vale. Deixemos o verso. Vale, vale. Vos días, se si sean as minhas primeiras verbas de agradecemento ao Consello da Cultura Galega representado aquí o máis alto nivel polo súa presidente Rosario Álvarez Blanco e a Comisión de Igualdade, en concreto a María José Porteiro García e a Alba María Rodríguez Díaz, que quixeron dedicar esta xornada á música. Músicas en plural, segundo reza o título, músicas para vivir. Tamén debo dar grazas por convidarme a participar neste día e poder falar de música a miña profesión, a actividade que absorbe a maior parte do meu tempo. Gústame moito a expresión para vivir. Entendo a ideia expresada non tanto como unha profesión, un traballo que a súa correspondente remuneración senón máis ben como unha actividade necesaria na vida. Os seres humanos necesitamos as cousas útiles, pero tamén as cousas fermosas. Por eso reivindico a fermosura, a beleza, como unha necesidade de todos, tamén dos máis desfavorecidos. A súa dignidade humana require ineludiblemente tamén o goce estético. A música é algo verdadeiramente grande, é unha experiencia íntima indescriptible. Alguns filósofos consideraban que o seu ideal sería poder construir o seu pensamento a partires dunha linguaxe que estivese libre dos significados concretos de cada palabra. Isto é algo que nos permite a música. Con música podemos dicilo todo, o máis sublime e tamén expresar as cousas máis brutais, as que a boa educación non nos permitiría decir. A música acompanha toda a vida, a ledicia, a soidade, a dor, mesmo na experiencia abismal da morte, teñen o seu posto na música e na obra dos seus compositores e dos seus intérpretes. Grazas pois por dedicar esta xornada para reflexionar sobre a música e grazas tamén por dedicar a Dona María de las Mercedes Goicoa Fernández que hoxe tomamos como referencia dun traballo musical moi ben feito e polo que temos que sentirnos orgullosos e agradecidos. Un compositor elixe o tón a atmósfera que vai ter cada obra. O tón e a atmósfera que vou empregar nesta intervención para centrar a figura de Mercedes vai estar marcado obrigatoriamente pola nosa relación de amistade e de afecto que para nada ten que contradecir a obxectividade a hora de facer referencia á súa obra. Esta tarde, ás 17 horas, poderán asistir vostedes a presentación da cartografía María de las Mercedes Goicoa Fernández no álbum de Mulleres que vai realizar María Mariño técnica da Comisión de Igualdade do Consello da Cultura Galega. Iso, permíteme non ter que seguir ahora un tratamento rigorosamente cronolóxico na miña intervención, nin ser prolijo en detalles e datos que poderán ter esta mesma tarde. As primeiras referencias que tiven de Mercedes Goicoa foron as do meu profesor de piano, don Ángel Braje Villar. El falábame da profesora de referencia en Coruña, da súa formación en Madrid na clase de José Cubiles, amigo de Don Ángel, era algún concerto que lle scoitara Mercedes. Mais adiante, en ocasión dun concerto de órgano que din na igrexa de San Jorge en Coruña, alguén me comentou que Mercedes estaba entre o público e que facía críticas no xornal. Sentí un certo temor e preocupación, porque eu era moi consciente das miñas limitacións e porque sabía do seu nivel de exixencia. Don Ángel dicíame que Mercedes exixía aos seus alumnos tocar as obras difíciles, como poden ser os estudos de Chopin, o mesmo nivel que elas tocaba. Casi nada. Xa en 1991, cando eu formaba parte dos tribunais de selección para músicos para a Orquestra Sinfónica de Galicia, daquela eu era o principal director invitado desa orquesta, puide saudar persoalmente a Mercedes, que se achegaba con frecuencia a escoitar as audicións e animarnos a persistir no alto nivel de xixencia nas probas, feito que non compartía toda a sociedade en aquel momento. A partir de entón, puiden empezar tratar a Mercedes da súa amizade e cercanía. E teño que decir que fixo sentila nos momentos baixos que todos temos alguna vez. Aclarada esta miña posición de observador respecto a Mercedes, comencemos por dicir que a nosa homenaxeada Coruñesa, de apelido Paterno Navarro e de nai compostela, viviu xa de nena nunha contorna familiar, artística e creativa. Cito tres persoas. Mercedes é sobrinha da cantante Honoria Goicoa, a soprano que estreou o Mariscal, a ópera de Eduardo Rodríguez Lozada Rebellón, sobre textos de Ramón Cabanillas e Antón Vilar Ponte. Esta cantante Navarra con moitas distincións na súa vila natal de, de Navarra, pois foi tamén profesora do Conservatorio e da Sociedade Filarmónica de Coruña. Mercedes e curmá dos pintores Eugenio e Mario Granel Fernández. De Eugenio Granel, que naceu en Coruña porque estivo moi vinculado desde a súa infancia en Santiago antes do seu exilio en América, pois podemos decir tamén que era escritor e que tiñe unhas grandes condicións para a música, de efeito, estudiou violín en Madrid. E Mercedes é tamén alumna de Pilar Castillo. Pilar Castillo foi unha gran pianista que estaba relacionada directamente con, con Juan Montes, Destos datos posiblemente pola tarde, ou mellor, Mercedes nos comenta algo máis. Era unha pianista que nacera en 1895, que estudou con Canuto Berea e que tivo unhas críticas moi favorables en concertos que fixo en Francia. Este era a mestra de Mercedes, que ademais de profesora de piano, era tamén eh, compositora. De feito, están eh, Coñecidas son coñecidas dúas obras para vocepiano, unha que é un canto de verde titulado Durme e unha muiñeira que titula Maruxiña, que está baseada no poema de Eduardo Pondal. Estamos, portanto, en condicións de observar que importante foi a actividade musical de algunhas mulleres músicas, en certo modo moi adiantadas con respecto á súa contorna, o ambiente dunha cidade periférica. É certo Que o piano e a lingua francesa eran parte tradicional da formación das nenas e das mozas dunha certa burguesía. Miramos algunhas décadas atrás e podemos imaginar precisamente a moitas dess nenas saudando nun francés de rudimentaria fonética e tocando o piano para as visitas. Por certo, para un bo profesional da música escoitar a quen toca como entretemento pode ser unha das peores torturas. Alguén decía: se si non podes mellorar o silencio, non o interrompas. Todo isto podía ser costumo generalizada na sociedade desa época. Con todo, había excepcións, como a destas artistas, Sonoria Goicoa, Pilar Castillo, Carmen Díaz Martín e, por suposto, a de Mercedes Goicoa, que nos ocupa hoxe. A formación musical dun profesional do piano é unha actividade moi absorbente. Obriga a todas horas e a moitas horas de estudo. Ten moito de formación mecánica, de gimnasia. Cada vez máis o piano parécese a un deporte de resistencia, de forza, de velocidade. Alfred Brendel preguntaba con moito tumor se o récord do concerto de Mi bemol de Liszt seguía estando en 13 minutos ou habíase algún pianista que podía tocar en 12. Pero non é só isto. Un bo pianista ten a cabeza ocupada todo o día, estuda moito, reflexiona en momentos nos que non está sentado diante do piano. Més adiante, falarei algo sobre o concepto de pianismo que ten Mercedes. Na formación musical de Mercedes Goicoa en Coruña son moi importantes, como dixen, Honoria Goicoa e Pilar Castillo, pero tamén foi importante Alberto Garaizabal, que era un organista vasco, director de orquesta, compositor, docente, foi organista na igrexa dos xesuítas de Coruña e unha personalidade nesta cidade. De xeito, a él débese contribucións importantes para que unha agrupación de instrumentos de arcos da Sociedade Filarmónica pasara a ser Orquesta Filarmónica de Coruña no ano 1934 ou que un ano máis tarde que a Escola de Música desta Sociedade Filarmónica convirtirase no Conservatorio Regional de Música. Aqueles que para moitos como a min son os e personaxes que forman parte da historia musical de Galicia, para Mercedes son persoas próximas cas que tivo un trato personal moi cercano. Que importante é na cultura esta continuidade, transmitir todos estes coñecementos e vivencias ás seguintes xeracións. Mercedes... Vai a Madrid como bolseira da Deputación Provincial de Coruña e continúa a súa formación pianística en Madrid na clase de José Cubiles. Por aqueles tempos, en España, esta era a única cátedra de virtuosismo, o que os chamamos grado superior de piano. As ensinanzas deste mestre influíron definitivamente na formación pianística, no concepto e no estilo interpretativo de Mercedes Que vai ter como referencia ás interpretacións que fai Cubiles do repertorio romántico e da música española. Decir, la música. De José Cubiles, pois decirte que foi un gran mestre de piano, de formación francesa, que os máis destacados pianistas españoles da segunda mitad do século XX pasaron pola súa clase, que foi o pianista que tiña un primer premio en París, que era un galardón moi cotizado no mundo musical, moi valorado nesta profesión, que foi o que estreou as Noches nos Jardines de España de Manuel de Falla no ano 1916. Mercedes comentoume algunha vez que a ningún pianista lle escoitou as coplas do terceiro movimento de Las Noches nos Jardines de España, en Los Jardines de la Sierra de Córdoba, titulas este movimento, que a Gracia que lle imprimía Cubiles. Cubieres tamén quiso probar a ser director de orquestra, pero o seu amigo Joaquín Turina parece ser que lle decía "pepe, pepe, pe, deixa a batuta e sigue con el piano". En Madrid Mercedes ten outros mestres, profesores, máis ben, que paso a presentar someramente. Un era Benito García de la Parra, profesor de armonía. Del eh, o musicólogo José Subirá Decía que, cando armonizou as cancións do cancioneiro español, todas aquellas melodías están armonizadas con unha sencillez digna de aplauso, pois pues se salvaron dous escollos contrapuestos, el de la rutinaria vulgaridade e el del alambicamiento preciosista. Cito algo destes profesores porque creo que contribúen a que teñamos unha idea bastante concreta da entorna artística e do pensamento que desenvolveu despois Mercedes. Outro profesor era José Moreno Vascuñana, que foi profesor de armonía máis tarde eh, director do Conservatorio. Tamén o pianista vasco que daba música de cámara no Conservatorio de Madrid, que era Juan Tellería, e como dato curioso decirlles que a composición máis famosa de Juan Tellería era algo que se chamou Amanecer en Cegama, unha obra de 1917 que foi a base de Cara el Sol de la falange española de las Jons. Eh, tamén foi alumna de Juan Ruiz Casaux, catedrático de violoncelo e eh, de música de cámara, e que facía eh, colección de instrumentos musicais. Outro músico destacable que influíu en Mercedes foi Enrique Roca, que era o profesor do Conservatorio de Madrid, pero tamén pianista do Quinteto Nacional. Citei os profesores máis relevantes de Mercedes, Agora sen pormenorizar o tempo de intervención non permitiría isto, deboludir o importante que tivo que ser para a formación de Mercedes a convivencia cos demais alumnos do Conservatorio de Madrid. Os máis grandes compositores e intérpretes españoles da segunda metade do século XX foron co discípulos de Mercedes. Eu fui testemuña en anos recentes da proximidade, da boa relación de admiración mútua que seguían manténdose entre eles. Nos anos de formación, un músico aprende moito dos compañeiros. Cando escoitamos a clase que recibe un deles, por exemplo, podemos aprender moitísimo. Diríamos que por non ter a responsabilidade de tocar nesse momento, podemos estar en actitude máis relaxada e receptiva que cando somos nos mesmos os que estamos a recibir a clase e temos que tocar. Axegámonos así despois moi preto de obras que tocan outros, coñecemos as súas ideas, as solucións, os problemas técnicos e de interpretación. Creo que tamén forma parte dese proceso de aprendizaxe seguir falando cos compañeros de todo o sucedido na clase. Ás veces rindo ou lembrar comentarios como os do profesor de composición do Conservatorio de Madrid que pedía as obras que tiña que facer os alumnos dicindolles a ver, Mostradme vuestras miserias. Eu estou convencido que todo isto configurou a ampla visión da música que ten Mercedes. Rasgo común de moitos destes profesores indicados foi a formación en París e ese é precisamente o camiño que sigue Mercedes Goicoa. Hai que dicir que París era o polo de atracción máis importante para os músicos españois Que en xeral conectaban mellor ca a estética do mundo francés que ca do mundo alemán. Estes días, sin embargo, estivemos dando a coñecer en concerto algunhas obras de José Rioola, o músico galego que era de formación sermánica e que neste contexto sería unha excepción. París foi tamén lugar de formación e de referencia de músicos galegos como Andrés Gaos e Manuel Quiroga. En Madrid, na residencia de estudiantes, O gran compositor de Lugo, Jesús Baligay, coincide con Francis Poulenc e Maurice Ravel, conexións por tanto ca música francesa. A formación pianística de Mercedes prosigue, como dicía en París, e alíten dous mestres. O primeiro é Laszlovi, que igual que Cubiles, fora alumno de Louis D'Imers e de Laszlovi. Contarles que foi un pianista con unha vida verdadeiramente dramática. Era xudeo na Francia ocupada durante a Segunda Guerra Mundial. Ten que sobrevivir grazas a moverse de sitio constantemente. A súa vida é visilancia, clandestinidade, uso de alias e documentos falsos. Perde o posto de traballo no conservatorio. Seu fillo morre en Auschwitz pide axuda algun compañeiro pianista, gran pianista, ben relacionado co poder e este pianista non lle dá. De feito, Guillermo González, que tamén estudou en París e foi meu mestre no Conservatorio de Madrid, contáme que la vi decía deste pianista que non lle proporcionara a axuda que necesitaba. Admiro ao artista e desprezo ao home. Outro profesor importante, músico moi significativo, gran compositor e violinista era o rumano eh, George Enesco. Mercedes chegou a París moi ilusionada. Estaba motivada porque tia que tiña que estrear o primeiro caderno de obras para piano de Ricardo Olmos. Falamos do ano 1951. En París residen na casa do compositor Salvador Bacarís. Eh de Bacarís pois contarlles que era un músico que formaba parte da generación del 27, coñecida como generación de la República o grupo de los 8. De los 8 sempre nos foi un pouco de gracia porque en Francia existía o grupo dos 6. Sempre temos que ser máis, non? Eh, bueno, pois Vacarís foi un músico que ademais de compositor era pionero da difusión da música por radio. Era un músico políticamente comprometido, organizaba actividades musicais a favor da República durante a Guerra Civil, exiliase en París, ele era militante do Partido Comunista, e un dos fundadores da Unión de Intelectuales Españoles en Francia. E a casa de Bacarís era lugar de reunión de moitos músicos españois que pasaban por París. Eu creo que a obra máis coñecida é de Salvador Bacarís é o concerto para guitarra e orquesta, unha obra de 1957, que foi estreada por Yepes e Argenta no Teatre de Champs-Élysées de París. Pois ben, tamén para Mercedes esta é a época de se relacionar con moitos músicos que pasaban por París, en concreto con Arciso Yepes, un guitarrista que interpretou o repertorio máis importante para guitarra e orquesta. Bacarís incluso fai unha composición para piano e guitarra dedicada a Mercedes e a Narciso Yepes. E hai que decir que piano e guitarra é unha combinación infrecuente, complicada. Lembro agora unha conversa que tiven con Xavier Monsalvache na que me falaba da dificultade que ten facer unha composición musical para dous instrumentos que non son nin suficientemente iguais nin suficientemente diferentes. Na súa estadía en Madrid, Mercedes xa colaborara en diferentes cátedras de piano do Real Conservatorio de Madrid e dando concertos. A finais dos anos 40, e nos 50 do século XX, Mercedes desenvolve a súa carreira de concertista dando concertos en España e Francia. Comprezo facer neste momento unha breve reflexión sobre a situación musical de España naquela época, a calidad de dos pianos, a situación é complicada polos transportes precarios, a dificultade para os desplazamentos. Facer unha xira de concertos significaba moitas veces agardar unha noite noiteteira nunha estación para facer transbordo de tren, tendo a man nada máis que un paquete de galletas e un pouco de leite condensada. Nada que ver, por tanto, que situación actual voss pianos de concerto, auditorios en todas partes, moitas veces pouco utilizados, pero iso non é o tema que toca a E convenios laborais, como os de algún orquesta, que non permitirían realizar un ensayo a mañan do día, que pola tarde hai que facer un concerto a máis de 50 km. Se há de volta en Coruña, adonde Mercedes regresa cun brillante currículum que está refrendado, ademais, polos premios e distincións máis importantes concedidos polo Real Conservatorio de Música e de Declamación de Madrid, Mercedes foi premiada co primeiro premio de música de cámara Primeiro premio de piano, premio extraordinario de virtuosismo Premio extraordinario de piano María del Carmen Este era un premio en recordo dunha moza pianista chamada María del Carmen Era un premio ao que solo se podían presentar mulleres Xa daquelas datas eh, Premio de interpretación de música francesa tamén o ten Mercedes Acabado despois do curso Eh, impartido precisamente polo seu mestre de París, eh, Lazarre Levy. Mercedes inicia o seu labor docente en 1963 como profesora superior de piano no Conservatorio de Coruña. Nesa época Coruña era sede dun dos dous conservatorios profesionais de Galicia. Desde ese momento Mercedes se referencia obrigada no ensino do piano en Galicia. Mais adiante, encargarase tamén da clase de música de cámara. Fai un traballo por conseguinte non só de profesora de piano. Reflexa sobre os seus alumnos, sobre a súa contorna e sobre a sociedade Galega en xeral a súa experiencia adquirida daqueles que foran os seus importantes mestres. Numerosísimos alumnos pasaron polas súas aulas. e aquí é momento de dicir que a clase dunha gran mestra de piano non adoita reducirse en ensino de piano como un instrumento solitario pechado en si sí mesmo. Thomas Mann escribe na súa novela Dr. Faustus que o piano en mans dun solista pódese converter como calquera outro instrumento nun pretexto de virtuosismo. Pero ese é só un dos seus aspectos e, en verdade, un abuso. Visto como debe ser, o piano é o representante directo e soberano da música mesma considerada na súa intelectualidade e é así como hai que aprendela. O ensino do piano non debe ser, ou non debe ser esencialmente, en primeiro e último lugar, o ensino dunha especial habilidade, senón o ensino da música. Da clase de Mercedes saíron moitos pianistas, oxe, escoitaremos a un deles, un das últimas fornadas. Pero das súas clases proceden tamén músicos que se dedicaron a outras actividades como a composición. Cito só... Agora algúns deles, Manuel Balboa, Juan Durán presenta aquí na sala eh, Xavier de Paz. Todos eles falaronme das súas clases con Mercedes e de algo moi importante nas súas ensinanzas, o cuidado do son, a calidade do son. Para min aínda hoxe siga ser importantísimo o son. A calidade, a beleza do son é algo que tento coidar moito cos meus ensaios, nos meus ensaios coa orquesta. O son é o elemento fundamental co que se constrúe a música. Ordenámolo en formas musicais máis ou menos elaboradas. Dispoñémolo en diferentes planos sonoros en obras polifónicas que tocamos co piano ou en conjuntos de cámara, coros, orquestras. Podería darse o caso de que lográsemos unha execución musical limpa, respetuosa con todas e cada unha das indicacións que están na partitura, ben axustada e sincronizada. Pero de que valería todo isto se o son é feo. Nesta forma de pensar, sentirme apoiado por Aldo Ciccolini, pianista que Mercedes admira desde a súa etapa de estudos en París, por aqueles anos de París Aldo Ciccolini era algo así como unha estrela emerxente. Citar a este gran pianista, dame ve para contarlles que Mercedes, despois de tantos anos traballando na música, sigue vivindo con intensidade e emoción, gozando con entusiasmo dos concertos e dos recitais dos grandes pianistas, os que de verdade paga a pena escoitar sempre. Non esquecerei o meu primeiro concerto con Aldo Ciccolini de solista. Podéis contar que os primeiros discos de vinilo que tíben Era isto na miña época de bacharelato, foron precisamente os concertos para piano e orquesta de Saint-Saëns interpretados por este pianista. Imposible para min imaxinar daquela que moitos anos máis tarde eu ía dirixir un deses concertos concretamente o número 5, coñecido como Exircio, con este pianista xa mítico. Mercedes estaba no público, sentada á beira de Ramón Castro-Mil. Contoume con posterioridade que foi empezar a tocar Chicolini E cruzarse entre eles unha mirada de, unha mirada de complicidade moi emocionada por percibir un reencontro cunha determinada forma de tocar, de coidar o son, de dicir a música. Eran as referencias na súa formación pianística e o que chegouu tanto tempo aos discípulos que pasaron pola súa clase. Lémbrome co rematar este concerto, Mercedes estaba moi impresionada. Eu tamén o estaba loxicamente. Chicolini é quizáis o pianista que máis enerxía me transmitiu desde o piano nun concerto. Non esquezo o comentario de Mercedes Vaya abrazo te dio Chicolini. Desa data, conservo unha foto na que estamos Moncho Castromil, Mercedes, Aldo Chicolini e eu mesmo. Vese a Mercedes agarrándonos do brazo con forza a Aldo e a min. Na expresión do rostro de Mercedes percíbese a emoción que seguía moi intensa despois do concerto. Tivemos outras ocasións de compartir con Aldo algunhas ceas pós-concerto, e resultoume sorprendente a enerxía que emanaba de Mercedes. Podía pasar da unha da mañá e Mercedes, que aínda tiña que regresar dende Santiago a súa casa de Coruña, seguía transmitindo vigor e moita vitalidade. Das tres últimas décadas, hai que destacar a dedicación a Real Academia Galega de Belas Artes nosa señora do Rosario. Mercedes foi nomeada Académica numeraria da Sección de Música en 1986. O seu discurso de ingreso titulado De lo estético expresivo a la interpretación musical ben puidese ser unha declaración do seu pensamento musical e o eixo en torno cal sir a súa visión da música e da súa actividade de intérprete. Nesta etapa, como académica, amosa as súas boas cualidades organizadoras. Valenos como exemplo o seu traballo como comisaria da exposición Rubinstein en España, celebrada en Coruña no ano 1987. O seu adorado Artur Rubinstein, un dos pianistas máis fascinantes que existiron, estaba no centro de atención. A exposición eh, trataba de Rubinstein en España, Pero permítanme vostedes que lles conte algo de Rubinstein en Galicia, que cite a choiva contra a súa ventana do Hotel da Ruanova e as campás da Catedral de Santiago que non o deixaron dormir en toda a noite, ou especialmente para a nosa presidenta de Pontevedra o concerto que que ten que dar Rubinstein en Pontevedra porque o chaman para estrear un piano vertical. Eh, creo que a situación isto mo contaba don Ángel Braje que era presente, estaba presente ali era moi curiosa eh, os mandos da Escola Naval de Marín vestidos de gala eh, Rubinstein que di que non toca eh, pero alguien que intenta convencer si le quitamos las tapas el piano suena máis fuerte bueno, cousas que pasaban na nosa Galicia que vemos así con simpatía e con, con agarimo pero que Hai que decir que non era millor en outras partes de España. Cítolleis unha anécdota de Rubinstein cando nunha cidade do levante español, eh, o alcalde que estaba no palco de proscenio lle pide en medio do concerto, "Dice, maestro, toque as golondrinas." Rubinstein seguiu co seu co seu recital. E o rematar cando o alcalde vai saludalo Rubinstein dille que, bueno, que disculpe que non tocar esa obra, pero que era unha obra de teatro máis máis adecuada para estea que para un recital de piano. O alcalde daquela cidade, o que lle dille, non se preocupe, se usted joven, xa la aprenderá. Bueno, para celebrar esta exposición Rubinstein en España, Mercedes aglutina patrocinios do Concello de Coruña, da Deputación de Caixa Galicia, do Banco de Santander, E isto é posible polas boas cualidades organizadoras de Mercedes, o seu encanto a súa sociabilidade que é o que a converte nunha fenomenal relacións públicas. Eu podolles contar que nunha cea na Embaixada de España cerca de Santa Sede en Roma eh, o entón o Embaixador Francisco Vázquez falando de Mercedes me decía me tenía vigilado Por, porque claro Mercedes vivía en María Pita e eh, coñecía perfectamente as entradas e salidas de, do concello de, de Francisco Vázquez e por tanto podía abordlo. Ademais, Mercedes, eh, sei que alguna vez lo puedo contar eh, Mercedes. Eh, Decíalle "Yo quiero hablar contigo, con tus concejales no me entiendo. Canta sabidoría e sentido práctico teñen algunhas persoas como Mercedes. A Mercedes, Debemos a creación e organización do Arquivo Musical de Galicia, creado en 1989 e que forma parte dos fondos da Academia Galega de Belas Artes. No catálogo de partituras publicado en 1997, figuran 1.750 entradas, referencias. Con posterioridade a edición deste catálogo, integraríanse aínda entre outros, todos os fondos de Eduardo Rodríguez Lozada. En 1993, Mercedes pasa a formar parte da xunta de goberno da Academia e desempeño o posto de bibliotecaria conservadora ata 2003. En 2003, é elixida presidenta da Academia. Mercedes Goicoa, como nos indicou fai un momento María Xosé Porteiro, é a primeira muller que preside unha real Academia en España. Este foi un dato que impresionou a amiga María José nunha conversa de fai meses. Aquí debo facer notar que na nosa academia ninguén tivo inconvinte en elixir a unha señora. Foi elixida por unanimidade. Mercedes é relixida en 2007 para un segundo mandato ao fronte desta institución académica. Renuncia en outubro de 2014 e pasa a ser presidenta de honra. O mitín nesta sembranza multitude de detalles sobre publicacións, artísticos, artigos, críticas ou a súa colaboración co Instituto José Cornide de Estudios Coruñeses. Non me detiven en aspectos da vida persoal de Mercedes, muller capaz de facer todo o que fixo profesionalmente sin descolidar a súa vida familiar. Casara con D Juan Carlos Ruizna Jiménez o 26 de novembro de 1960, nai de dous fillos, Juan Carlos, Eh, nado en 1963 Miguel no 1965 e viúva dende 1977 unha vida plena unha vida rica unha vida exemplar realmente unha música para vivir moi ben querida Mercedes, de corazón moita, moitas grazas mil grazas e por moito tempo nada máis Non sei se, se toca facer facer preguntas eh, eh, ou algún comentario que será benvido, ¿no? Sí, eso que ten salido. Sí, sí pero es que lo graba, que lo grava. Gracias. O bueno, novo bon día, eu son Juan Durán, fu nomeado por alusións Los mestres toma la Eu fun, tive o privilexio de ter sido fai máis de 40 anos alumno, penso que alumno querido de Mercedes Buecoa. Naqueles tempos, Mercedes efectivamente non era unha mestra, máis era a mestra, era a profesora Se si alguén queria tocar o piano con mínimo de dignidade, tiña que pasar polo magisterio de Mercedes, si que esto non se dixo, si un era capaz de conseguir que Mercedes o collera de alumnos, que non era fácil. Por eso digo que tiven o privilexio de, de ter sido alumno moitos anos. Non dos mellores alumnos, eu era un poquinho vago como estudante, por eso adicai-me á composición, despois, porque normalmente os compositores somos todos malos pianistas, En fin, non ten nada que ver ese mundo de fai 40 anos con este mundo. Eu recordo, por dar un dato, eu recordo estudar coas fotocopias das obras coas que Mercedes estudara con Cubiles a Madrid. Eu recordo ter as partituras do, por citar unha obra do concerto italiano de Juan Sebastián Bach, coas anotacións que Cubiles lle fixera no seu momento a Mercedes. Ebe chamaba cariñosamente a Cubiles o avó. Porque a miñana e pianista era Mercedes, por tanto o avó era Cubiles. Non ten nada que ver aquel mundo con este mundo. Bueno, eu quería facer unha pregunta ao querido mestre Fumalov eh, unha suxerencia. A pregunta é respecto des de 40 anos transcurridos onde agora hai conservatorios en todas as esquinas, onde ai medios e instrumentos e auditorios, como decías, descargamos as partituras de internet. Que gañamos e que perdimos? Porque eu sempre penso que non sei se si que eu xa vou maior ou que é certo aquilo de que calquer tempo pasado foi mellor. Non consigo saber se é unha percepción que eu teño porque van pasando os anos ou que efectivamente o mundo cambia, non sei se cambio eu ou cambia o mundo. Esa é a pregunta. E a recomendación é, aproveitando a presenza da señora presidenta da, do Consello da Cultura Galega e dos membros da Comisión de Igualdade, é, unha suxerencia, se se me permite, dende a miña posición hoxe de público. Dado que xa temos conservatorios con nomes de distinguidos músicos galegos como Manuel Quiroga de Pontevedra ou Xoán Montes de Lugo, o Xoán Biaño de Ferrol. Sería boa cousa que tivéramos un conservatorio co nome de muller. E Sería boa cousa que mellor o melloro consello, to cousiera a quen corresponda do Conservatorio Superior de Música da Coruña, que ben podería levar o nome dunha distinguida profesora como foi Mercedes Rico grazas. Bueno, eu non podo resposta a moitas estas cosas. Creo que hai que ver o positivo que a facilidade de acceso a músicos hoxe en prácticamente todos en todos os lugares, non? Despois, claro, para outro día se ao mellor compre falar de como Eu creo que convén diferenciar a educación dun profesional da música dun aficionado defendendo sempre que é moi importante que un aficionado teña tamén formación musical e creo que un profesional tocará mellor cando o aficionado que escoita na sala é máis exigeente non pero non non teño resposta así para, para moitas máis cousas o que sí é certo é que o hai un nivel moi alto de, de de músicos aquí en Galicia que están tocando ben, estamos exportando músicos, en concreto músicos de orquesta a, a, a toda a Europa e incluso fora de Europa. Pero um, seguro que alguien que decir algo máis eh, de, incluso sobre o que apuntaba Juan Durán. Bueno entonces, eh, páame o aviso de que... Facemos un descanso, un receso hasta as once e media que continuará ca sección novísimas, vale?